Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bo día, clementinos e clementinas. Benvidos a un novo capítulo de O Nobel do Mes, o noso podcast sobre os premios Nobel. Antes de nada, sabedes que día é hoxe? Sí, hoxe 30 de xaneiro, un día moi importante. O Día da Paz e da non violencia. A nosa compañeira Rosalía vai nos explicar que celebramos neste día. Adiante, Rosalía. Antes de nada, dicir que as persoas estamos en paz cando vivimos tranquilas, sen pelexas, con respecto e axudándonos unhas a outras. O 30 de xaneiro é un día moi especial para lembrar que a paz empeza coas nosas accións. Este día celébrase para homenaxear a Mahatma Gandhi, un home moi importante que nos ensinou algo maravilloso: a resolver os problemas sen pelexar e sen usar a violencia. Gandhi cría que falar, respectar e amar era máis forte que pegar ou berrar e loitou contra as injustizas falando con respecto, escoitando os demais e axudando a quen o precisaba. Así é, fálanos un pouquiño deste home tan importante e contanos tamén por que se celebra o Día da Paz na súa honra. Gandhi naceu na India no ano 1869. Foi pacifista, político, pensador e abogado e sempre loitou pola paz no seu país. Un día, como hoxe, hai 78 anos, no ano 1948, foi asasinado cando se dirixía a rezar. A pesar de ser o líder pacifista por excelencia, Mahatma Gandhi nunca obtivo o Premio Nobel da Paz, aínda que foi nominado 12 veces. Sen embargo, moitas persoas que fixeron o mesmo que el, loitar pola paz, foron galardoadas con este premio. E xa que estamos a falar dos premios Nobel, Sara vai nos a lembrar o que son estes premios. O Premio Nobel é un premio anual en recoñecemento a logros intelectuais destacables. Estes premios foron creados por Alfred Nobel, coa intención de recoñecer a importancia a nivel mundial de persoas ou organizacións que traballan para mellorar a vida de toda a humanidade. No capítulo anterior, viaxamos polo fascinante mundo dos premios Nobel de Física, onde descubrimos como a ciencia nos axuda a entender o mundo que nos arrodea. Hoxe damos un xiro diferente pero igual de importante. Deixamos por un momento as ecuacións e os laboratorios para centrarnos en algo moito máis humano, a paz. Imos lembrar algúns dos premiados máis recoñecidos. Os primeiros premios Nobel da Paz concederanse no ano 1901 ao francés Frédéric Passy por consagrar a súa vida ao ideal pacifista e o suízo Jean Dunant por fundar a Cruz Vermella. A Cruz Vermella recibiu este premio en varias ocasións, a primeira no ano 1917, durante a Primeira Guerra Mundial, por coidar dos prisioneiros, dos feridos e das súas familias. O labor da Cruz Vermella foi tamén imprescindible durante a epidemia da gripe española na que faleceron moitas persoas. Sabedes que o día 12 só 19 mulleres recibiron o Premio Nobel
da Paz en toda a historia deste galardón. A primeira en recibir este premio foi Berta von Sunder, no ano 1905, unha recoñecida loitadora e defensora dos dereitos das mulleres. Outra das mulleres a quen se lle otorgou este premio foi a Teresa de Calcuta, no ano 1979, xa que axudou a pobres, enfermos, orfos e moribundos durante máis de 45 anos. Rigoberta Menchú, no ano 1992, recibiu este premio polo seu traballo pola xustiza social e a reconciliación étnica e cultural baseada no respecto polos dereitos das persoas indígenas. Un neno, un mestre, un libro e unha pluma poden cambiar o mundo. A educación é a única solución. Malala fixo un labor moi importante polo dereito á educación de todos os nenos e nenas. Este foi o motivo polo cal lle otorgaron o Premio Nobel da Paz no ano 2014, sendo a persoa máis nova en recibir este premio. Narges Mohammadi, unha muller iraní que leva anos entrando e saindo da cárcere por defender os dereitos das mulleres no seu país. Concedéronlle o Premio Nobel da Paz no ano 2023. Martin Luther King recibiu no ano 1964 por a súa actividade para acabar coa discriminación racial a través de medios non violentos. UNICEF foi galardoada no ano 1965 por actuar en situacións de emerxencia co obxectivo de salvar vidas, aliviar o sofrimento e protexer os dereitos dos nenos e nenas de todo o mundo. Nelson Mandela axudou a que nos seus país as persoas foran tratadas con igualdade, sen importar a cor da súa pel. Foi encarcerado durante 27 anos por defender a igualdade entre a poboación do seu país. Recibiu o Premio Nobel da Paz no ano 1993. Recentemente, o pasado ano 2025, recibiu este premio María Corina Machado polo súa constante loita pola liberdade e os dereitos fundamentais do pobo venezolano. Como curiosidade, sabes que é o Premio Nobel da Paz de orixe galega? Sí, Adolfo Pérez Esquivel, fillo de emigrantes galegos en Bos Aires, recibiu o premio no ano 1980 por defender os dereitos humanos en Argentina e en toda América Latina. Este persoeiro non puido ir á ceremonia de entrega porque nese momento estaba preso por defender a xustiza no seu país. Os premios Nobel lémbranos que con curiosidade, esforzo e gañas de axudar, calquera persoa pode cambiar o mundo. E iso tamén non podemos facer calquera de nós. Grazas por escoitarnos. E lembra, a paz empeza contigo. Ata o vindeiro capítulo de O Nobel do Mes, en Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola.